onde fostes? Estábamos preocupados. Tes unha cara de preocupación, que bueno. Fómonos dar un baño á piscina, verdad? Está buenísima. E non che quero decir nada ao socorrista. Socorrista máis. Madre mía. Bueno, eu estou reventada, Vou para a cama. Vas para a cama xa? Bueno, vai indo logo. Venga. Onde vai Moncho? Pois foi cambiar a almofada. Sabías unha cousa? Que? Que neste hotel ten carta de almofadas. Xa o sei. O hotel busquei no eu, sempre reservo eu todo. Mentira. Ah, sí? Eu comprei as entradas para o Museo Exipcio. Ah, sí, é verdad. E colléstelas? Non, foiseme a cabeza. Eres ben castrón. Pois mañán hai que estar no museo antes de que abran, porque senón despois hai unha cola que flipas. Está a miña cuñada aí dormindo. Carallo, pero metiche a cara nunha cueva. Por qué? Que pasa? Que tal? Ben, de onde ves? Pensei que eras Nina da Operación Triunfo. Cambiaron as almofadas. Si, fun cambiar a almohada porque a miña é moi blanda. Ah. Pasa que pedín a máis dura. E igual é moi dura de máis tamén, Por qué? Non sei. Igual tiña que haber collida mediana. Nin tan dura, nin tan blanda. Pero bueno, veña. Escoita, Moncho. Pois vámonos. Estivemos pensando e é mellor que durma eu con Natalia e ti dormes con meu irmán, vale? É que mañán hai que ir... Por que teño que dormir con teu irmán? Porque mañán Que hai durma a súa muller, pense que se casou con el que se joda. Podesme escoitar? Que mañán vamos ao Museo Egipcio. Sí. E hai que madrugar. E que ten que ver eso para que durma eu con teu irmão? A Londres viñamos os 4 e a la cultura é para todos. Moi ben, pois mañán ás 5 abaixo para desayunar. Pero como os 5 se somos 4? Ás 5 da mañá! Ás 5 da mañá. Hai que estar no museo ás 5 da mañá. Hai que estar na porta do museo ás 6 da mañá, entonces hai que desayunar ás 5. A esa hora non están nin desempaquetadas as momias. Pero é que despois hai moita cola. Igual nos perdemos as momias, pois é precioso. Se non queres madrugar, é mellor que durmas ti con meu irmán. E eu xa durmo con miña Non cuñada. pasa nada, non pasa nada, eu durmo con el, non pasa nada. Tamén Rodrigo Cuevas anda por aí salto cando a gaita en tanga. Cada un fai o que lle dá a gana. Bueno, escoítame. Meu irmán dá moi mal dormir. Ah, sí? Pois non ten pinta, Xa. Xa. Díxome a miña irmán, Sí. digo, miña cuñada, tua cuñada. díxome que se move Natalia. moito pola noite. Falsa, non? Bueno, Así que nada, quedas aí, vale, vémonos Pero mañá. por que non dormes tú, irmá, con el que se casou con el porque teño que dormir? Porque dormes ti, que mañá hai que levantarse cedo. Veña, vémonos Veña, hasta mañá. a tomar un vermú. Vou dormir nesta, o millón. Queres este lado? No, que xo que entache tú. Xa non me interesa ese lado. Méteste por dentro. Tranquilo, xa vou. Méteste por dentro da sábana. No, non me meto por dentro, vou meter por debaixo da cama, non te jode. Eu, se non te importa, vou estar pendiente. Ten pendiente. Bueno, esta mañá, vale, vou dormir. Se non te importa, vou para este lado. Hostia. Esta mañá.
Lorena! Lorena! Que pasou? Que pasou? Uns calambres nas pernas. Ai, uns calambres. Joder, Que pasa? trae uns calambrazos criminales. Le cago en la mar. Oh, Paras de gritar. non me daría unhas vareadas teu irmán. Pero como che iba a dar unhas mareadas, meu irmán? Joder. É que me dói máis cachas, joder. A ver, escoítame. Será nervios. Escoítame. Pero eu levei, empecé taca, taca, taca. Oh, en diola. Eu non sei se me xería por mí. Ai, que malo pasei, por favor. Dixéstesme que non che importaba dormir con Sí. meu irmán. Pero tráeme unhas rodilleras. Escoítame. Saco de aquí, por favor, no pa fora. Escoita, soñaríalo. Como? Soñaríalo, porque él está durmiendo aí como un angelito. Pues soñei no eu, entonces, nada. Bueno, veña, Chao. durme, vale. A ver, se pode, porque agora... Collín. Creo que me sube un huevo para arriba de... Joder. Hasta mañana. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, querido. Ay, Dios. ¡Lorena! ¡Lorena! ¡Ay! ¡Lorena! Pero non podes estar así, que pasa? ¡Un terremoto! ¡Bailóme todo! Ao final, Creo que sangro por la cara. ao final, vas despertar a meu irmán. ¿Para qué tomaría café a noite que te flame todo? Dios mío. Que che pasou? Túvome que pejar con as vareadas ou algo. Pero quen? Quen iba a ser teu irmán, Xa joder? estás con esa outra vez, de verdad, Si tan mal che cai, eu non sei para que viñastes a Londres con el. Non é como me caia mal. Pero para min que me deu unhas vareadas ahora pola noite. Xa está, Moncho, por favor, Compórtate. Por Dios. Vamos a facer unha cousa. Vamos a facer Onde unha vas? cousa. No, métete tú aquí con él. Durmeu con el. Que foi? Somier. Unha lama, rompeu unha balda. Dorme tú con él, vou dormir eu con miña cuñada. Pois xa dormeu con meu irmán, non pasa nada. No, que senón non durmo. Veña. La madre que me mañá. parió. Natalia, faime un sitio aí. Ai, ostras, non te podes imaginar os latigazos que dan ali. Hasta mañá, cariño. Cariño, avísame se che dá. Hasta mañá, Natalia. Ese que, espera, que teña aquí? Isto que é? O móvil. Ai, non, é o fijo.
Pensei que... Foi esse, gente. Ai, ai, ai. Deve ser apendicitis, o algo. Lorena! Que me dé outra malleira, o cabrón! Cariño, É que me estás dando a noite, Que pasou tú agora? se que levantar e debo outras Pero non mareadas. digas tonterías que está aquí dormindo ao meu lado. E como che vai dar unhas mareadas que el quérete moitísimo? Pois que non me queira tanto. Ai, Dios mío. Tiño a cacha en carne viva, A ver, non lle tomes a mal. Non lle Que el tomo mal. dormindo non é consciente das cousas que fai. Ai, Ostra, xa son as 4:30. como se sobe a atrever? Sí, Natalia e eu temos que marchar. E o que fago? E o que fago? Durme. ¿Qué son? ¿Dónde estou? Que? ¿Qué son? ¿Dónde estou? Cariño, tranquilo. Estabas dormindo e a Moncho meteuselle a el na cabeza que lle destes unhas bareadas. Eu? Sí. Fixen eu eso? No, Di el que sí. eu, deixe-mo a mí. Chao. Ahora xa desveláchete, non? Vamos a fazer unha cousa. Colle. Guerra de almohadas. ¿Qué? Parece? Onde vai a vara? Vou por él. Pero douche en algún momento. No, no, no. O 90% na Sintín. Pero houve un 2% que me cago en la mano. Aplauso para Juan Ramón Grande. Para Natalia. Viste San. Bueno, si temos varias invitadas. Como? Temos varias invitadas. Sí, Temos varias, temos varias, sí. Eu vin a unha delas, pero non vin a outra. Eu igual. A que é de fora de Galicia. Correcto. Que é de fora de Europa. Eu vin as que son daqui. Pois vai ser moi bonito, non se movan de aí. Un anuncio. Veña, un anuncio e vamos para.